Radio Corneira. Escoítanos a radio a diario. Every moment has a sound. Every feeling has a rhythm. This is Bo días a todos e a todas as ouvintes. Hoxe temos a honra de ter ao noso colexio a unha mestra que estivo gran parte da súa vida ligada ao noso colexio, onde realizou un gran labor como docente. Falamos de Camila Conde, a quen hoxe recibimos moi agardosamente na nosa radio. Benvida, Camila. Gracias, moitas gracias. Volver a Carballeira é como volver a vivir, pero xa noutra dimensión, xa non é como cando eu traballaba aquí, era nova e tiña moito que facer. Agora é disfrutar do colexio que tendes tan maravilloso e de vos, que sodes o futuro de Carballeira e nunca mellor semente vive. Como lembras o teu paso polo colexio naqueles tempos tan diferentes? Aquelo tiñamos que escribir un libro. O colexio foron tempos de moito traballo e moitas carencias. Non tiñamos todo o que tendes hoxe. Por non tiñamos nin auga nin servicio. Con eso dades vos unha idea. O día do 40 aniversario do colexio tamén te vimos por aquí. Segues sentindo a mesma ilusión ao entrar a este lugar? Tremolábanme as pernas, porque era un intre onde disfrutei e sufrín as dúas cousas. Era volver e agradoume moitísimo o velo moito máis bonito, moito mellor do que eu esperaba. Fálanos un pouquiño de como é a túa vida na actualidade. Na actualidade, pois estou xubilada, teño 88 anos e como podedes comprender, o chasis xa está un pouco cascado, pero bueno, conservo a delicia de vivir e encántanme os nenos, así que o tervos diante é unha maravilla. Que cousas botas de menos na ensinanza dos tempos de hoxe? A ensinanza dos tempos de hoxe é moi diferente da dos meus, entón non admite comparación. A primeira é que os nenos xa sodes diferentes, xa nacedes con un móvil nas mans e un ordenador na cabeza. E entón, tanto a ensinanza como a vida social é moi diferente, nada que ver. Algúnha outra cosa que nos quedas contar? Pois mira, só a maneira de ilustración, a primeira escola que me dieron era en riba dun monte e non había nin carretera, nin había un coche en todo o pobo, nin nada. E gracias, e non había casa, escola, e o colexio era unha habitación ca porta de entrada, unha bombilla, 2 bancos longos, unha botella de tinta, de auga, claro, un paquete de tiza e en vez de pizarra tiña un cacho dun hule negro ali de pendurado. Na casa onde vivía non tiña servicio, non tiña auga e para ir ao servicio había que ir onde as vacas que estaban debaixo do piso e facíase moi difícil a vida ali, pero as rapazas que eu daballe clase, as rapazas eran excepcionais, cariñosas, boas e con moitas ganas de aprender. Despois a noite, os homes, os rapaces e os maiores, a xuventude, iba a traballar ao Río Miño, que estaban facendo o sil,
que estaban facendo un pantano. E cando viñan do traballo, eu daballes clase para que puderan aprender a escribir unha carta, a encher un impreso, a desenvolverse na vida. Allí só estuve 4 meses, pero foi moi significativo. Moitas grazas, Camila, por visitarnos no Cole de Carballeda no día de hoxe. Esta é a túa casa, polo que esperamos que poidas volver cando desexes. Eu dou-vos as gracias a vos por recibirme con tanto cariño e vexo-vos unha xuventude moxa e que faredes non só do colexio, sino de Carballeda, un pobo digno de admiración. This